Vimos do fondo devagar sen intención de renunciar ás madrugadas e seguiremos por aquí, eternamente por aquí, fato de mentes aluadas. Pois procuramos unha luz, a nosa historia é esa luz que non se apaga, a luz de ser chegando a ser un camiñar de pobo e fe en alborada. En nome da familia, quero agradecer á comisión organizadora dos actos conmemorativos do 50 aniversario do seu asasinato e o traballo que está a facer para homenaxear e dar a coñecer en toda a sociedade galega a figura de Reboiras. Como dixo Manolo unha vez, Pepe morreu, pero Moncho sigue vivo nos nosos corazóns e na loita de cada día. Refixemos este mural desde cero, fixémolo máis grande. Nada vos queda por facer, a vosa teima fai crecer a vosa loita. Sempre volvemos renacer, sempre xurdimos outra vez tras 1000 derrotas. E aquí estaremos ao final en pé de matria comunal, coa luz á porta, con esa luz que nos negou tanta mentira que borrou a nosa historia. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí. Moncho vive en nos. Gracias. Estamos intentando que se faga xustiza cun mozo traballador galego de ideoloxía nacionalista e comunista que foi asesinado pola ditadura franquista por defender as súas ideas contrarias a aquel réximen dictatorial. Pero todo este traballo tamén o facemos co convencemento de que a mellor homenaxe que lle podemos facer a Moncho Reboiras é manter as súas ideas, seguir a loitar por elas. Que o Concello de Dodro, sumándose a estes todos os actos en reconocimiento da figura de Moncho Reboiras, vai propoñer nunha vindeira sesión plenaria o reconocimiento como fillo predilecto de Dodro a José Ramón Reboiras Noia. Nesta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar. A súa morte dicíamos que foi semente de vencer. A súa morte foi moi forte, pero Moncho, se estiver aquí, estaría moi satisfeito de vervos a todos vós e a todas vós unidos. Porque se algo tiña el moi presente e sempre nos dicía, é moi importante a militancia, é moi importante a formación, pero nós non chegamos. Nós necesitamos de todos os simpatizantes, de todas as simpatizantes. Nós temos que ter un espírito de comprensión. O noso traballo en equipa é de moita responsabilidade e é de xuntarnos e chegar, de ver claro a donde se pode chegar da man, un con outros e unhas con outras. Eu creo que realmente Moncho, máis que un militante, era un dirixente exemplar, unha persona vital naquela época. Unha persona, un dirixente que igual elaboraba un dossier antirrepresivo, que facía os estatutos do Sindicato Obreiro Galego, que participaba no movimento obreiro para lograr a unión del da Organización Obreira e do Grupo Socialista de Citroën, que participaba na creación de Ergue en Compostela, que impulsaba os comités de axuda á loita da brega por terras de Doade, ali con Muñiz ou Copabón, que daba luz á Frente Cultural nunha reunión co máis comprometido das letras e da cultura na iglesia de Santa María Nova por terras de Noia, ou que impulsaba a loita veciñal por terras do Morrazo, animando a publicación do Cadro do Fungueiro. Moncho era un cadro que participaba en todas as loitas, estaba en todos os frentes, porque sin unha rede organizativa, como decía antes Marisa, sin unha rede organizativa sólida, é impensable derrotar o enemigo. E Moncho dedicou todo o seu esforzo a construíla en todos os ámbitos, empregando o método que realmente é efectivo nesto, que é o boca a boca e o codo a codo. Que iluminan o loito máis negro que esquecio deste rollo medo a loitar. Moitas grazas a Moncho e que viva a súa presencia e a súa memoria en cada un e cada unha de nós sempre. Moitas grazas.